No longo período da Idade Media que vai máis ou menos do ano 800 despois de Cristo ao final da mesma por volta de 1500 e que comprende por conseguinte uns 7 séculos que denominamos do punto de vista lingüístico como galego antigo ou medio, transcorre máis da metade da vida do noso idioma, superando con clareza os 5 séculos que corresponden ao galego medio e moderno. Estas sinxelas contas dan pé a unha pequena reflexión que non por elemental deixa de ser necesaria. Considerando a grandes trazos eses 7 séculos do período medieval como unha época en que o galego vive en plena normalidade como lingua común e única de todos os habitantes da Galiza, coas precisións e matices que se fagan, e a tomarmos os 5 séculos do galego medio e moderno como unha etapa de anormalidade ou subalternización na vida do idioma, temos de concluir que a nosa lingua ten vivido máis tempo ao longo da súa historia como lingua normal para o conxunto dos galegos e galegas do que como lingua secundarizada a outra de procedencia foránea e privada de algúns dos seus usos. Isto deixa en evidencia claramente algo que só algúns poden negar, mais que tal vez outros cheguen a pôr en cuestión por prexuízos sociais ou por simples ignorancia. Que o galego ten demostrado suficientemente como a lingua que máis no mundo a súa total capacidade para ser a lingua normal da comunidade que a xerou, válida para todos os usos sociais e para as máis refinadas manifestacións do espírito, así como válida tamén para estar presente no concerto peninsular en Europa e no mundo. Porque cando o galego era a lingua única de todos os habitantes da Galiza e, por tanto, tamén de todas as clases sociais do país, se converteu en lingua lírica peninsular, ocasionalmente utilizada fora da península. Gozou de recoñecemento e prestixio e serviu de vehículo a un corpus poético de primeira magnitude no conxunto da creación literaria universal, hoxe estudada e valorada en todo o mundo. Alén disto, a Galiza monolingüe en galego alcanzou unha proxección europea como xamais lograría ter no sucesivo, e Santiago de Compostela converteuse durante séculos na capital cultural e espiritual de Occidente, aonde acudían peregrinos de toda Europa. A vista disto, como se pode afirmar, segundo aínda subliminalmente hoxe se fai, que o noso idioma é un obstáculo para os galegos estarmos presentes na península e en Europa ou para sermos visitados polos de fora? Cando foi Galiza máis europea e universal que polo século XII ou XIII? Cando fixo o xenio creador galego máis contributos á cultura universal? Fronte a esta realidade da Galiza monolingüe medieval, que proxección exterior tivo e que contributos fixo á humanidade a Galiza dos séculos escuros, tendo como motivo por única lingua oficial o castelán, mentres o seu idioma ficaba sumido na desconsideración social e os seus falantes eran vítimas dun progresivo complexo de inferioridade. Que escritores galegos dos séculos XVI e XVII destacaron, aínda que fose a usaren a lingua dominante? Non tivo no drama social da inmigración a maior proxección exterior que a Galiza do século XIX e do XX alcanzou, tendo tamén como única lingua oficial o castelán? Non foron Rosalía, Curros e Pondal os que lle devolveron co uso literario da nosa lingua novamente algunha dignidade e prestixio a Galiza e ao conxunto dos galegos e galegas, así como presenza no ámbito da cultura universal? Que pode achegar á humanidade unha Galiza sumisa e calada, incapaz de facer ouvir a súa voz no seu propio idioma? Evidentemente, o idioma que un pobo crea e desenvolve con todas as súas potencialidades do espírito nunca pode ser un obstáculo para a proxección exterior e para o progreso dese pobo.